Moitas gracias por estar aquí a todos. Como sempre, gracias a Cartabón por acollernos. Un placer ver caras coñecidas, que había tempo que non nos víamos, e atoparnos nestes eventos sempre unha ledicia. Non quixen molestar a ninguén moderándonos, porque xa me parecía algo bastante complicado entre nós como para achantarlle a alguén. Eu estou moi contenta de estar aquí con Manuel Esteban presentando A Lei do Mar e a Vinganza de Paquiño Jackson. Son dúas novelas moi diferentes, contareivos as cousas que teñen en común. Os autores, ademais de ser tremendamente atractivos e talentosos, son os dous outsiders da literatura, personas que naceron no sector sanitario e de pronto dixeron, vamos a escribir. Manuel ten unha novela que tamén empeza por A Vinganza de, que tamén é unha gran aportación, e outras cousas das que iremos falando. Pero, para empezar a presentar dúas novelas tan diferentes, bueno, cando eu era pequena, cando tiña 14 anos, porque sigo sendo pequena e esa vai ser o meu lema de vida para sempre, en Ourense hai unha cousa que lle chaman as tertulias literarias. É unha actividade moi guai porque podemos ler obras de carácter voluntario e coñecer os autores. Cando era eso, un adolescente, unha das obras que limos foi O meu nome é ninguén, de Manuel Esteban. Lembro ir ás tertulias, lembro compartilo cos compañeiros, lembro ter ese libro asinado. E polas voltas que dá a vida, nun momento dado, Manuel Esteban e eu acabamos coincidindo porque somos os dous xurado dun certame literario. E entón, isto que foi en maio, ou así. Bueno, pois, fomos un par de veces xuntos desde Vigo ata Ribeira, porque Manuel fixo de piloto, eu fixen de copiloto. E nesas viaxes, pois eu tiven a sorte de coñecer a unha persona que para min era relevante, que era un autor, como un compañeiro. E ademais tiven a sorte de que, un pouco falando de todo, saliu a nova de que eu tiña unha novela que iba a salir en setembro, eu tiña unha novela que iba a salir en setembro, os dous íbamos a sacar unha novela ao mesmo día, na mesma editorial, sin sabelo. E nesas viaxes fun completamente fascinada, escoitando de copiloto, pois, que era A Lei do Mar. Entón, voulle pedir a Manuel que, como se vos forades o copiloto, vos conte exactamente como me contou a min que é A Lei do Mar. Xa? Sí, vale, claro. Vale. Perdón. Bueno. É que non me fas nin caso. No, nin caso, estaba engallolado co que estabas a contar. Normal. Non lembro exactamente o que che dixen. Vou intentar ser aproximado. Hai moitas cousas que mellor non lembrar o que se dixo nese coche. O que se dixo nese coche queda nese coche, tamén vos lo digo. Sí, é como en Las Vegas. Hai outra cousa en común que teñen A Lei do Mar e a Vinganza de Paquiño Jackson, que é a palabra gallamouto. Unha palabra que probablemente nunca saiu na literatura en galego, non volverá a sair, pero sí, é unha palabra que compartimos. É a única cousa que atopei así como en común de decir. No, eu atopei máis. Sí, bueno, prometo. Está ben, despois falo. Bueno, vale. Ostras, que che fale da Lei do Mar. Eu pensaba que viñamos aquí a falar do teu libro. Non, era dos dous. A Lei do Mar é unha historia que me contou un mariñeiro hai 5 anos. Os mariñeiros tamén, como no coche e como en Las Vegas, as cousas que lles pasan en alta mar quedan en mar aberto, non son moi amigos de contalas. E o que pasa é que este é amigo meu desde hai moito tempo. E un pouco pola confianza de ser amigo e un pouco, creo que polo alcohol tamén, aquela noite empezou a contar. Pero a contar, a botar por fora, eu creo que tiña gana. Vamos, seguro, tiña gana de contar. E chegou un momento que lle dixen, non, para, isto, deixesme gravalo. Entón, non son digital, pero tiña o móvil a man, e dixen, deume permiso para gravalo. E cando acabou de contarme, dixen, mira, Adolfo, desculpa, pero isto non me pode facer isto. Eu sei, a ti doíache, mancábache isto que tiñas aí atravesado na gorxa, acabas de espetarmo a min, pois agora son eu que ten que espetalo, porque isto tampouco quedou así conforme con el. E entón pediñe permiso para escribila e desa noite aciaga naceu A Lei do Mar, unha historia como pon na capa sobre rescates no Mediterráneo, pero non, quero decir, temos unha idea así como moi épica e moi, non, e doce dentro da traxedia e moi así, moi romantizada e moi das ONGs que van a rescatar mariñeiros e a rescatar pateiros, náufragos no Mediterráneo, e esa non é a historia que se conta en A Lei do Mar. A historia é eso, moitísimo máis terrible, quero dicir, o mar aberto é como o salvaxe oeste. Outra cousa que igual teñen en común estes dous libros é que son un pouco western.
Sí. E o mar aberto é un pouco como o Salvaxe Oeste, non chega, como di na canción de Dire Straits, non, de Telegraph Road, aí non chegan os abogados, non chegan as igrexas, non chegan as escolas, o único que chegas é ti cun petate nas costas. E aí pois tes que tomar decisións sobre a marcha e apandar coa conciencia do que fagas, porque nunca hai unha decisión boa, non hai decisións boas. Esa é a historia da lei do mar, a historia de que en mar aberto non hai decisións boas, nunca. Vouche devolver a pelota. Vale. Entón agora chego a dicir que cando lín A vinganza de Paquiño Jackson, a ver, a primeira pregunta é obrigada. Estamos ante a historia dun zombi que volve á vida para vingarse dos que o mataron. Sí. Canto de autobiográfico hai en A vinganza de Paquiño Jackson. Esto... Nada, absolutamente nada. Sabes que bo? Porque a túa historia é tan dura e tan tensa que despois falamos do meu, que unha carallada no sentido humorístico da palabra, entonces despois destensa, ¿no? Vouche bueno, sí, retrucar un pouco, eu tamén pero... teño aí algo que dicir. Non hai nada de Paquiño Jackson en min, no sentido de que a historia de Paquiño Jackson está narrada a partir de 1984, vive as festas dos 80, e eu non as vivín, pero viviu nas o meu pai, unha persona que teñenme contado moito en Vilamarín, que é onde somos, que era unha persona que lle gustaba moito a festa, está por aí o meu padriño, que tamén o pode corroborar seguro. Eu creo que o meu padriño tamén foi moito de festa, pero que é máis cativo, máis disimulado, o meu pai xa se lle nota toda a festa que tivo. Eu coñecino Antonte e nótaselle. Sí, verdad? E que foi a presentación da Eixo. Xa me dixo, bueno, creo que Manuel quedou contento comigo. E eu, papá, non hai quen non quede contento contigo, tú tranquilo. Pero, Paquiño Jackson é a historia dun rapaz que é adolescente nunha aldea nos 80 que pretende ser unha Galicia rural que moitas veces non se conta, non é a Galicia rural a que nos teñen acostumados simplemente de esa cousa escura e tráxica e moi bestseller, senón que é unha aldea e unha historia onde tamén había festa e os adolescentes foron adolescentes e as persoas saían, igual que nós imos de discotecas ou imos aos bares de churruca, pois tamén se facía e había outras formas de divertimento e ademais é unha xeración que para min musicalmente viviu unha revolución, estéticamente viviu unha revolución e todas esas cousas da movida que moitas veces, polo menos eu, desde a miña ignorancia, sempre vinculo coas cidades, coa capital e con Madrid e me imagino a Mario Vaquerizo así. Supoño que tamén chegaron a Vilamarín e tamén chegaron a moitos lugares de Galicia e de algún xeito nesa contorna que me parecía pouco explorada sale Francisco, que é un rapaz pouco popular porque, bueno, non ten pai, fillo de nai solteira, leva as vacas ao monte, non teñen cartos, non hai nada que os faga distinguibles, pero acaba de salir por primeira vez Thriller na gran pantalla, ou como decía a miña abuela, o Thriller, que é así unha cousa moi da casa, e descubre que ten unhas grandes habilidades para a festa, a verbena, e para bailar, e para facer un moonwalk. Entonces, pois, con esa premisa, ele comprométese a ser a persona máis popular da bisbarra, así o fai, así consiga a popularidade que tanto ansiaba, e cando hai popularidade hai envexas. Pois, un día Paco, despois de levar as vacas ao monte, desperta, e é un zombi, e a vaca tamén, está flipando. Mira, e ti que idade tiñas en 1974? Eu, ningunha. Pero o meu pai sempre entón, me conta. Quer decir, por qué? Porque isto parece de alguén que viviu. Tío, porque eu escoito moito na casa. Bro, meu. Mira, meu. Lo mítico, non? Eu escoito moito na casa. Eu sempre contei que eu en verdade creo que aínda non son escritora no sentido de que aínda non fixen nada que fora propiamente de meu ou que fora propiamente ficcionado. Eu comecei a escribir porque necesitaba transmitir a oralidade dos meus avós, porque necesitaba que as historias que me contaran os meus avós quedaran en algún sitio. E por que fun unha privilegiada e puiden ler e tiven acceso á escola e a moitas cousas, tiven as ferramentas para que ademais quedara chulo. E a xente dixera, que ben escribe esta rapaza, que noviña, que xeito, tal. E entón, eso foi me levando a escribir historias como Xoaniña de Deus tamén e agora pois saltei de xeración, non? Fui unha xeración do meu pai, agora vou chegando a miña. Teño dúas irmás de 35 anos que igual ainda me meto aí e despois xa chegarei a miña,
porque apeteceme retrasar o proceso, pero creo que escoitando e tendo todas as referencias e bebendo de todos lados, a idade non é un impedimento para escribir de cousas que non viviches ou que non sentiches, e ser autor tamén se trata de facer ficción e de facer entretemento sin necesidade de que todo sexa biográfico ou coñecido por un. Bueno, está ben, no de que non te sintes escritora tamén temos entón un Tú, nexo sí, en tú, común, verdad? sabes que grazas a ti non descubrín esta palabra, pero nunca empregara, que era de outsider. E desde que te escoitei a ti digo a todo tempo, Sí, para todas as cousas. Eu agora uso a expresión lector infiltrado, pero tamén, sí, pode ser. Lector infiltrado? Claro. No mundo da escritura? Claro, non son escritores, son lector infiltrado. Vale. Non, pero tes razón, isto é unha perdón polo palabrón, isto é unha puta verbena. Porque, mira, hai un parágrafo... Gústame moitísimo sí, eso. Sí, hai un parágrafo na página 114, é un parágrafo que vou ler que é un resumo perfecto da tolemia que é este libro. Imaginade a escena. A santa compaña co cadáver de Franco a hombros nun cada leito, fuxindo a carreira dun carro de burro tirado por unha vaca fantasma e guiado por un espantallo mentres intentaba apagar dous fachóns delatores. Para que non faltase de nada, as púas das forcas ían asinando en todas as portas dos veciños. En verdade, o da ferraxería non sabía canto lle estábamos axudando co negocio. Isto é un delirio. O sea, a miña única pretensión era rir, e está moi ben chorar, e está moi ben... por suposto, pero facer comedia tamén é importante. E era o único que pretendía, pasalo ben e escribir, que non sei se a ti che ten pasado isto, que eran unhas preguntas que traía. Manuel Esteban Peto co Inspector Manso, es el boom de la literatura gallega. E despois, tes recurrido moitísimos xéneros, en verdade, porque de agora estás, bueno, estiveches con ciencia ficción, con Xogo de Escher e con Trickstar. Isto é novo para ti, a Lei do Mar? Sí, claro, claro. É novo o contido. Bueno, o contido non sei se é novo. Falabas antes do Meu nome ninguén, non? Que foi o libro que me coñeciches. Na dedicatoria do Meu nome ninguén, a dedicatoria é, bueno, a ver, se me lembro de memoria, aos que están abaixo de todo, tan abaixo que non teñen ninguén a quen pisar, porque eles teñen como mínimo o beneficio da dúbida. Claro, falar da Lei do Mar de xente que afoga no Mediterráneo, pois non deixa de ser falar dos que están abaixo de todo tamén. Mais abaixo que no fondo do Mediterráneo casi non queda xa moito máis. Entón, desde o punto de vista de contido ou de fondo, digamos, igual non está tan lonxe. E tal vez o Escher é o que máis se afasta desa, digamos, intencionalidade social que está en todas as miñas en todos os libros que escribo, porque no Trickstar tamén hai moitísima carga social, a pesar de ser ciencia ficción Asimov pura e dura. Pero que sí é novo é na forma, sí, a forma de escribir. É que algo do que me gustaría que falaras, porque en A Lei do Mar están os capítulos, digamos, dos propios navegantes do Lex Maris, e están uns capítulos que contan a historia concretamente de Policarpo, que é un dos migrantes que está, na situación na que está. Entón temos non dous estilos, pero dúas voces moi diferenciadas, moi importantes, porque creo que moitas veces, e tamén co conflicto de Gaza ou con todas as guerras que vivimos, moitas veces vemos esa situación en conxunto como en efecto de masa, e esquecemos pensar na individualización de cada unha desas persoas que teñen unha historia. Cada imaxe que vemos de miles de rapaces pasando fame ou de miles de persoas loitando teñen nome, igual que nós somos Ana, Fabio, Elena, Borja, eles tamén o son, non? É importante esa diferenciación de que si hai unha patera con moita xente e nesa patera pois vai en concreto Policarpo, que é unha persona que ten unha historia. Como construes eso? Como chegas a esa... Mira, cando Adolfo, a historia é real. A historia contame a Adolfo de primeira man. É dicir, el é o mecánico maior naval ao que está dedicado ao libro e o que relata en primeira historia, en primeira persoa a historia. Vale, lóxicamente eu doulle forma, non, literaria, pero a historia é prácticamente fito por fito o que me conta Adolfo nesa noite de... Iba a dicir de troula, pero... non foi troula tampouco. Non. Pero faltaba algo nesa historia, porque el tampouco tiña esa o sea, el contábame que el rescatara, recollera a tres nenas de 10, 12 e 14 anos, e que a maior estaba embarazada. Isto é o que el me conta. Xa está, el non sabe nada máis. E entón, a partir deso, a min, o que me manca e o que me falta e o que necesito e o que
E a parte máis non, é a parte ficcionada, digamos, é recrear quen é esa xente. Porque efectivamente, eu creo que Adolfo que tiña era a sensación de que todo é unha especie de gran performance, de xogo, onde despersonalizamos, sí, o de Gaza, o sea, da igual, son como figuriñas nun teatro, pero non... Entón, eu necesitaba darlles nome e saber algo desas, ainda que fose de mentira. Non sei, quero decir, porque Pero esa é desde o a parte principio que... tiveches claro esas dúas estructuras. Sí, claro, entón eu necesitaba falar coa voz de Policarpo tamén, porque para min son os dous eixes da novela, non? O mariñeiro e Policarpo. De feito, Policarpo é o home peixe que precisa esquecer para a terceira morte, unha lenda africana, non, que aparece aí no medio da novela. Podes contar. Que é, sí, bueno, nada, fala de que os seres humanos, de que temos que morrer 3 veces. Unha é a morte da persoa, que pode ser mesmo unha morte civil en vida, outra é a morte física, digamos, do corpo, e unha terceira morte que é a da memoria, ou do esquecemento. Pero en realidade, aí hai un trasunto desa necesidade de Adolfo de esquecer esa historia para poder dormir. O libro empeza... hai dúas cousas deliberadas, xa non no contido, sino na estrutura e na forma do libro, que sí que están moi afastadas do que eu fixen. Unha é ese marco narrativo de, ben, vouche contar unha historia. A min eso fascíname. Eu sinto, pero recoñezo que eso a min me, sabes, unha cousa tipo, eso, tipo, non sei, Xerezade, ou tipo, sabes, ben, vouche contar unha historia. E entón, o libro empeza así, ben, vouche contar unha historia. Déixame que me sirva un pouco de viño, que che vou contar unha historia. Pero despois hai unha necesidade de alternar a crudeza de Adolfo cun ton máis lírico. E é onde aparece Policarpo, e aparecen as 3 nenas. E de aí, pues, digamos, dese contraste de onde intento desenvolver unha historia que flutúe nese gume entre o sórdido case, por veces, ou sen case, e o lírico, que sempre me dá moitísimo medo. Eu nunca escribín lírico, porque e esa é unha pregunta que che vou devolver a ti. Sí, eu tamén iba a ti. Claro, porque a min o lírico dame moito medo. Está nese gume entre o pedante e o ridículo. Sí. Entón dame moitísima vergoña, non teño unha vertixe terrible a escribir desta maneira. Custoume moito, non tanto escribilo, que quería escribilo así, sino decidirme a ver se che parece ben para publicalo. E eu creo que aquí hai moitísima retranca, moitísima, que creo que pode agochar, non o sei, algo tamén desa vertixe, ou desa, digamos, dese... Estásme chamando pedante de maneira educada. Non, ao revés, estou a dicir que por non querer selo, caes nun exceso de retranca, porque cando te pos lírica, ou si queres, non sei si lírica, pero un pouco máis contundente, sí, mola moito, quero dicir, un zombi é dono dunha riqueza incalculable, a soidade. xa. O tempo, autoritario, pintaba unha e outra vez un novo cadro sobre o mesmo lenzo. Os segredos e os zombis nunca morren de todo. Estos son frases perfectamente que podo poñer en boca de Manso. Vale? Que fuerte, Entón, xa. Non hai algo deso tamén? É dicir, desa vertixe e da retranca como unha especie de chupa de cota de mallas contra la desdicha. A ver, eu justifícome moito en que tampouco sei moi ben o que fago. Quero dicir, iba fiar por aquí un tema máis cara ao final, que sempre rematan as presentacións con, bueno, é que o próximo que vas facer? Unha pregunta un pouco desesperante para un escritor que está presentando unha novela, que se estén preguntando pola siguiente sempre. A min pásame que, bueno, fago moitas cousas e a maioría delas non teñen nada que ver coa literatura. Xoaniña de Deus é unha novela completamente diferente a esta. Parece que, bueno, que un autor ten que ter un estilo definido, non? Unha liña narrativa e temática definida, non se poden facer cousas diferentes. E Manuel, por exemplo, para min é o exemplo dunha persona que non fixo eso e que ten tocado moitos xéneros moi diferentes e que todos lle levan funcionado ben. Sí, entendo que de vertixe porque non fas sempre o mesmo, entón cando non fas o mesmo é normal que certas cousas eso porque somos outsiders, eu creo, sabes? Sí, e porque, como, usando a expresión esta que está tan deturpada últimamente, non? A nosa zona, como eso? A nosa zona de confort é saírnos da zona de confort. Sí, hay nos mola. Hay Pero, quero decir,
Eu escribo pouco, escribo menos do que me gustaría, escribo cando podo e moi poucas veces, e esas poucas veces non me limito a nada. Para min, isto sona sempre excesivamente poético, eu escribo porque a min gústame escribir e porque eu necesito escribir para estar completa ca miña vida. Eu penso moito na morte, é unha cousa que sempre me din que para ser tan nova levo moi presente, pois bueno, cousas da vida, pero eu levo moi presente a morte, levo moi presente que algún día vou a morrer con algo, con orgullo, e no sentido de que non me privo de nada, non me privo de... Prefiro arrepentirme do que fixen que do que non fixen. Prefiro vivir a miña vida en plenitude. Para min vivir a vida en plenitude, en concreto para min, é disfrutar de escribir, disfrutar de todo o que fago. Non eso necesariamente para publicar, para vender ou para nada. Si gaña un premio ou me di calquera editorial que eu quero publicar, pois mellor que mellor, pero non é ese o meu cometido. Entón permítome a liberdade de facer cousas, de facer retranca e de facer lírica e de facer esta novela que, por exemplo, cantos cremaderos de cabeza me digo isto con Ramón, si me estás viendo, que é o meu editor, canto te quero por terme aguantado, porque é unha novela de zombies e eso é juvenil, pero creo que é moi adulta tamén, que as referencias culturais son adultas e que hai reflexións que son tamén adultas, claro, e que os zombies tamén son para adultos, que é un pouco o que pretendo aí, non sei, por eso fago que me peta, sabes? Quero decir, non hai unha explicación profunda de nada. Dis que tes a morte super presente e eu estou de acordo, lóxicamente, sí, a los hechos me remito. Pero... Dicía un afamado escritor de novela negra que el non ofrecía aos seus lectores menos de 3 ou 4 mortos por novela. Eu creo que tes bimbios abondo para pasarte a novela negra, compañeira. Xa, pero despois bueno, a novela negra hai un tema que calle mal a xente, non sei por qué, pero non sei, é que non sei que acabarei facendo. Ahora mismo estou... Tú que estás facendo? Vasmo contar? Sí, eu acabo de entregar, pero acabo literal, bro. Acabo de entregar. Literal, bro. Sí, wow. Acabo de entregar o último manso. Sí. Sí, porque xa iban moitos anos desde ahora 5 anos iban desde o último manso e era como veña xa, porque ou é xa ou xa. Pero é o último ou o derradeiro? Non, é o último. O derradeiro ia ser o terceiro. Pero a cousa foi que non foi. Complicouse. Claro, non, si, turraron de min e entón non foi, acabou por non ser o derradeiro e agora este xa definitivamente non é o derradeiro, é o último. E iso é o último porque acabo de enviálo, nada, estes días. Entón... Pero coidas que farás máis cousas como a Lei do Mar? Ou foi un experimento que... Foi algo que tiñas que contar nun momento dado? A historia tiña que contala. Como a contei, custoume moito, pero gustoume moito como me quedou. Entón, non igual recunco nesta forma de contar outra vez, porque foi moi difícil, é un libro moi curtiño, pero quero decir, é moito máis doado escribir 300 páxinas de manso, a pesar de todo, que estas 100. O sea, reescribino 17 veces, non sei. Por unha parte non quería, sobrábame todo. O sea, quería deixar a historia, digamos, espida completamente. Por outro lado, quería darlle ese ton, un punto lírico, entón o que non paraba de facer era reescoller cada palabra que usaba. Que tiña que empregar a palabra a caída aí, porque non podía, digamos, desviarme con adxectivos, con adverbios, con sobralle todo, a historia sobralle case todo. Entón quería, foi terriblemente esforzado, non é a maneira, digamos, na que eu adoitaba a escribir unha novela policial require outro tipo de esforzo, pues, por lo que fose, a min me resultaba un pouco máis doado, pero gustame moito como me quedou. A verdade é que isto xa o estaba, agora estou a recibir como moito feedback do lectorado e está a ser, bueno, aparte de todo, está a ser o libro máis fotografado do Instagram do ano, porque é unha pedazo de capa, claro, a portada que a fixo un chaval que se chama Jorge Ley, porque estas cousas, sabes, de súpeto o universo conspira, como decía Coelho, e o universo conspira, pois o universo conspira. E Jorge Ley fixo unha capa brutal, hoxe tiña a lavar, porque Antón te levei na Ourense, e entón non trae a camiseta da promo, pero teño unha camiseta coa, porque mola. Es como o meu pai, tío, que tamén leva unha pega por detrás, pero é unha cousa xeracional vosa de levar camiseta. Non sei, pero é que esta capa mola moito. Entón, bueno, aparte de que o libro máis fotografado no Instagram... Dixencho tan pronto a min, que a capa estaba guapísima, bro. Eu tamén, sí. Pero bueno,
a parte digamos, do que loce en Instagram o libro, estou a recibir moito, digamos, moito retorno, moi chulo, pero eu xa estaba contento antes. Non sei se... A ver, claro, todos os escritores decimos o mismo. É o último libro que escribín, entón é o mellor que escribín, claro. Eu non digo eso. Hai que, sabes, hai que facer a promo que non se fai sola. Pero este é certo, joder, é que este é certo. Bueno, sempre llevas ter un cariño especial. Sí, mira, que sei. Xa que falas de lei, para min outra cousa que teñen en común estas dúas novelas, de algún xeito, son que a túa ten a palabra lei e a miña ten a palabra vinganza. Que en certo modo poden ser dúas caras da mesma moeda. Por iso creo que hai algo de western nas dúas. É que, sí, eu iba por aí. Por iso creo que... Os meus tiros. Claro, a vinganza de Paquiño Jackson é unha historia de vinganza, de salvaxe oeste, e de, bueno, e cun plot twist, por certo, non vou facer spoiler. Está molado. Non vou facer, pero cun plot twist aí Está ao guapo. final que está guapo. Gracias. Moi western. Mesmo a forma de contalo ten ese punto, un puntiño así como de É moi teatral no sentido de que hai moita interacción co escritor. co lector. O sea, sí, perdón. Rompes a cuarta parede nada máis empezar. Radicalmente. Sí, teño aquí Sí. anotado. Rompes Sí, a cuarta parede. Como é? Que Malia chega. vivir tan lonxe de min do outro lado destas páxinas, en canto len a primeira frase dixen, oh, caramba, Sí. xa está a falar comigo. É e por se acaba de acaso empezar. Netflix chega a esta novela e quere sacar unha serie de zombies. Todo ten un precio e todo se puede hablar. Pero sí, atrevíme a facer eso que igual excesivamente... A min gústame. Gustouche? A min o metaficcional encántame, é xere pura metaficción. E aí hai moita metaficción tamén. Sí, claro. É que de algún xito sabes o que pasa? O ser unha novela que en alma non deixa de... Ui, que está caendo aquí todo cuarto de inverno, Dios mío. A pesar de ser... bueno, ter esa retranca e ese escenario dos 80, en alma non deixa de ser unha novela entretida de aventuras, solo que en vez de ter un detective o seu fiel compañeiro ou o seu can guía, bueno, pois Paco ten unha vaca, que pasa, que está vivindo a aventura de descubrir entre todos os rapaces populares da vila quen sería o que decidiu matalo, non? Para min, eso era algo juvenil, era algo que eu tamén quería que conectara coa miña xeración e cos meus compañeiros, os cuales algúns están aquí e eu agradezo moito por estar, e estou seguro de que non lles vai facer gracia así de entrada o de Josito Rambo, igual non o pillan a primeira, ou non entenden a primeira... Bueno, non sei, sabedes o que é Rambo? Sí? Bueno, a ver, e Fama? Claro, é que a metáfora que fas aí con Leroy e con Leroy, e con nada. Lidia era, non? Lidia, sí. Foi o primeiro que pensei, pero estou collo eu e xa, o sea, claro. eu estou farto nas miñas clases aos meus alumnos de 20 e pico anos Os teus de alumnos usar, claro, de de usar fisiología? sí, claro, de usar non de fama, pero que usas referencias culturais que di, si esta xente non sabe do que falo. Claro, é que tiña moitas referencias que son da época do meu pai. Escoitastes algunha vez arriba con tiro, liro, arriba con tiro... No, es que están flipando, é que de verdad. Pero están alucinando moitísimo. Pois o que pasa... Non serás ti un zombi. Claro, é que eu sempre o digo. Eu por dentro son unha señora de 84 anos. Eu nací noutro momento equivocado. A miña compañera de piso, Elena, sabe que vive cunha vella. E non se esconde, o sea... Entonces, eu quería que todo ese humor, ou que todas esas referencias que están aí, non caeran no baleiro para a xente que as lee desde a miña idade ou desde a miña xeración, igual non as descubriron. Entonces dixen, e como explico quen era el herói e todo este rollo? Pois rompín a cuarta parede e collo a Paquiño e di, vamos a frenar a historia, vouche explicar o que era Fama. E contocho. E non queda no baleiro. E hai partes que non, porque considero que a beleza dun libro tamén é que se che interesa de verdad, collas internet ou o que sexa e vayas a buscar o que che gusta, ou que descubras unha canción e a metas en Spotify, porque para eso están os libros, para vivir mil vidas e para chegar a moitas cousas. Pero bueno, outras tamén creo que é interesante contalas. Non sei se consideras que a Lei do Mar abre portas a falar de algo que falamos, pero non desde a perspectiva que ti pos en riba da mesa? Pero non desde a perspectiva que eu poño Claro, riba quero da dicir, mesa. eu non justamente... tería imaginado que a historia del ex Maris podería ser real.
A historia é completamente real e iso é o que a min me desaquela Non sei, completamente non cando sei me canto conta. podemos contar. Hai cara todo, non, de- non. Isto, o teu ten ese plot twist, digamos, isto é máis rollo Pedro Feijóo e un thriller onde non podes contar o final. Bueno, tampouco. Pero de aí podes destripalo todo, porque non hai ese xiro inesperado dos acontecementos. O fulcro da historia é ese momento no que os ocupantes dunha pateira diante dun barco que en realidade non estaba aí exactamente para rescatar, porque estaban a leválo de volta. Sucede durante a pandemia, e entón o meu amigo É que creo que traballa... yo contestei, sabes? Sí, vale, bueno, a historia é que o protagonista, o mecánico maior naval, nunca traballará en barcos de rescate, ainda que traballou digamos, en moitos ámbitos no mar. De feito, contame, e aparecen microhistorias do mar, en A Lei do Mar, que me levaba contando anos, non sei, a historia de, eu que sei, do capitán que finou en medio dunha marea de pesca, e finou dun infarto ou do que fose, pero claro, quedaban 2 ou 3 días para acabar a faena, a marea, e era unha putada volver a casa por culpa do... Sabes? Entón puxeron como o Cid, puxeron ali na ponte de mando, morto un par de días, despois xa avisaron ao Esperanza do Mar, ao buque hospital, pero así lles deu tempo a acabar de coller o tal, non? Ou a historia, non sei, a historia cando capturan, non me acordo, 2 toneladas de lirio, e a soltan. E de súpeto atopan un banco de xarda, que é 3 veces máis cara na lonxa. Entón, que fan coas 2 toneladas de lirio que lles está a ocupar o espazo nas bodegas? Pola borda, toda, 2 toneladas de lirio morto pola borda, que hai que coller a xarda, que é o que se vende ben. O sea, eso é o salvaxe oeste, eso é o mar aberto, non? Esas historias. Esas microhistorias e algunha máis que aparece aí xa leva contando máis, digamos, certo tempo, pero esta o fulcro, e aí non se fai ningún spoiler, porque digamos, onde está todo o sentido emocional da novela, é a historia, pois eso, deste home que durante a pandemia, que estaba en dique seco, como decía el, pois entón o avisan para traer de volta un barco desde Palermo a Pasajes, en Euskadi. Simplemente porque a tripulación tivera problema co capitán, entón era un barco de rescate dunha ONG, un barco famoso do que non podo dicir o nome, porque unha das condicións que me puxo Adolfo é non dar datos reais, entón eu cambiei o nome por Lex Maris, pero é un barco que seguro que se digo o nome todo o mundo recoñece, e entón tivo que ir buscalo xunto con outros 5 tripulantes, para 3 tripulantes, e os 2, e o capitán e o contramestre, para traelo simplemente de volta a Euskadi, a Porto, donde estaba o armador. E tan era así que antes de salir de Palermo, outra cousa que, digamos, atendendo á lei do mar, outra cousa que fixeron antes de sair de Porto é repartir toda a comida que tiñan, os víveres e a auga e tal, porque nin estaba toda a tripulación do barco, nin pensaban rescatar a ninguén. Entón, como había unha chea de barcos en Palermo, digamos, en Porto, sin poder sair por mor da pandemia, pois repartiron a comida, porque a xente do mar é así, o sea, a lei do mar non é só rescatar a xente cando se está a afogar, é unha especie de sororidade entre a xente do mar que abrangue todos os ámbitos e todos os... Xa nos gustaría que houvese unha especie de lei da terra, non hai. Bueno, entón, nese contexto, desfanse toda a comida, agás a mínima imprescindible para chegar, que iban a tardar como 7 días desde Palermo a Euskadi. E polo camiño, unha tripulación que non está de facer rescates, e só o capitán, os 2 irmáns, digamos, o capitán e o contramestre do buque, do Lex Maris, son os que saben algo, porque son os que digamos, levan tempo facendo rescate, pois reciben unha chamada e teñen que ir deciden en asamblea se van ir ou non van ir, porque claro, as limitacións son moi grandes, non teñen comida, son só 6, e digamos non teñen, aparte que é moi difícil, bueno, en fin, unha serie de cousas que suceden na historia, pero o fulcro, digamos, o centro emocional da historia é ese o plot twist, si queres, o spoiler, pero tanto me ten facelo, é ese punto no que a pateira que atopan, os ocupantes da pateira saben que non poden ser recollidos directamente desde a lancha, desde a Zodiac, porque iso é tráfico de persoas. Ti non podes coller alguén que vai nunha barca no mar, que aínda ten gasolina, que sí que levan 3 días na pateira. Que, por certo, unha chea de cousas que me contaba Adolfo era, joder, tío, como cagarán? Perdón, pero é un home así moi directo con estas cousas. No, está ben. E entón, facíame unha serie de preguntas, e eu decía, 100 persoas nunha pateira, 3 días. Hostia, neno, pois non sei, a verdade é que non sei. Pero aínda así, nesas condicións absolutamente dramáticas, están nunha barca, teñen algo de combustible e non poden ser recollidos.
Porque no momento en que cheguen a terra firme van ser acusados de tráfico de persoas. Entón, eso tamén o saben os da barca. Veñen advertidos, digamos, desde Libia, desde a praia, desde onde saen, e entón establecese unha pugna na barca entre os que queren picar a barca para naufragar e os que din non piques, que non sei nadar, e aquí somos 100 e hai 4 persoas para collernos. E ao final, claro, a pugna decídese moi rapidamente en que quen quere picala, pica a barca, non hai nada que discutir, pica a barca e afunden. E claro, 100 persoas para 4 mariñeiros. Entón, iso é tamén outra expresión que usaba Adolfo, sempre por quitarlle ferro e por poder dormir e por... era o cayuco ruso. O sea, vamos a xogar ao cayuco ruso. A ver a quen rescatamos e a quen ti tocouche que sí e a outro tocalle que non. Entón, de 100 persoas que acaban no mar, porque case ninguna sabía nadar, pois consiguen coller a 30 e pico persoas. E ese é o meollo da historia da Lei do Mar. Ese é o centro de todo. Para min iso é un western tamén, claro, porque aí en mar aberto non hai lei internacional do mar, nin, sabes, máis alá das 200 millas non hai policía, nin inspector, nin nada que che... Entón, faso que se che ocorre facer o que podes facer, o que pero nunca ven, quero dicir, nunca ven de ningún xeito, no? Ese é o pozo negro desta historia. Eu que sei, non sei por que me metín así neste... Bueno, está ben, pero por que do que íbamos a falar a tú? No, viñamos aquí a falar do teu libro. No, viñamos a falar Eu dos só quero decir, antes de que me esqueza e de que marchemos ou de que fagades preguntas ou de que a parte da dedicatoria, que é preciosa, hai unha cita de Juan Marín ao principio do libro, que quero ler tamén, que indubitablemente é menos difícil morrer por un amigo que atopar un amigo que mereza morrer por él. Bueno, pois, pues, Alba, aquí tes un amigo... Qué bonito. Manuel, un abrazo. Ay, qué contentas. Dios, non sei nin que hora é. Bueno, levamos 45 minutos. Eu opino que as cousas, si bueno e breve, 2 veces bueno. Non sei se tedes preguntas. Supoño que non. Non supoñas tanto, muller. Deixa que pensen. Eu só quero facer un comentario. Tamén se aceptan. E queixas tamén aceptamos. Non é tanto unha pregunta, é un comentario e unha suxestión. Cando vin que presentabades os 2 libros xuntos, dixen para min que terá que ver, non? Unha presentación así. Pero a verdade é que me encantou a presentación que fixestes e a suxestión é que se podían facer tertulia literaria, que ti botas de menos, aquí neste espazo, porque a verdade é que resulta super entretido escoitarvos os 2 falando cada un da súa novela, nos aquí mirando. Bueno, pero quero decir, é genial. Son 2 novelas que saen a vez de 2 persoas que se coñeceron e que coinciden, e a min pareceme interesante e considero que tamén está ben facer cousas diferentes. Quero decir, xa... Sí, por iso vou, que máis que veña unha persoa da editorial presente, ti falas, tal. Es que somos outsiders, entón... Aí está, o difícil é atopar tolos como a nós. Claro, porque esto... pero estamos completamente zumbados. Eu creo que isto se proposa a outro igual non... E parte da virtude, eu concordo en que, porque eu fixei a mesma pregunta, que carallo ten que ver? O sea, este crossover non ten ningún sentido. E aí foi cando dixen, non ten ningún sentido. Dalle. Claro. Pero sí, para min ten sentido. Estaba facendo unha foto, Nicolás. Tedes máis comentarios, queixas, recomendacións? Gustovos a miña portada, que a de Manuel tamén é chula, pero a miña é moi chula. Fíxome un colega que se chama Isma, de Ourense, Isma López. Falta a vaca, falta a vaca aí na por unha En capa. serio? Sí, pero está ben. Dillo Ramón que... Quería tamén meter a vaca. Bueno, Alba bebe auga, que transcriban. Pero non. Bueno, se non levantas a sesión, estades contentos? Bueno, pois un aplauso.